Neste vídeo imos explicar como cargar as cubertas dos rexistros bibliográficos. O primeiro que debemos facer é acceder á intranet de Koha introducindo o noso nome de usuario e contrasinal. Koha permite asociar cubertas aos rexistros do catálogo enriquecendo o aspecto visual do mesmo, xa que estas imaxes estarán dispoñibles tanto no catálogo da intranet como no pack. A asociación de imaxes aos rexistros bibliográficos pode facerse de forma local no caso dos rexistros que non conten con un ISBN ou ISSN consignado ou ben mediante o servizo QLES para aqueles rexistros que si teñan un ISBN ou ISSN consignado. En ambos casos comezaremos facendo unha busca no catálogo. Por exemplo, imos buscar o libro O castiñeiro dos desexos e para iso, no queixón da parte superior da intranet, cala pela buscar no catálogo seleccionada, introducimos, por exemplo, a palabra castiñeiro e prememos en enviar. Nos resultados, vemos como o libro que estamos buscando aparece sen imaxe de cuberta, por tanto, debemos acceder ao detalle do bibliográfico para proceder a asociar unha imaxe. Neste caso, como o rexistro bibliográfico non conta con ISBN, procedemos a facer unha carga de cuberta de forma local. Por tanto, debemos premer en editar e a continuación en cargar imaxe. Seguidamente, pulsamos en seleccionar arquivo. As imaxes poden ser previamente descargadas de internet, asegurándonos de que se corresponde co rexistro co que estamos traballando e que conten ca mellor calidade posible. Localizamos agora no noso equipo a imaxe que queremos asociar ao rexistro bibliográfico, seleccionamos, por tanto, o castiñeiro dos desexos e prememos en abrir. Se a imaxe é adecuada en canto a tamaño e formato, cárgase no sistema e amósase o seu nome ao lado do botón Seleccionar arquivo. Para rematar o proceso, prememos en Subir arquivo. Se a imaxe se carga correctamente, móstrase unha mensaxe indicando que se completou o 100% da subida. O tipo de arquivo subido é o biblionumber ao que se asociou, é dicir, o número interno que utiliza Koha para identificar os rexistros bibliográficos. Pulsamos no botón Procesar imaxes, situado na parte baixa da pantalla, e móstrase unha mensaxe indicando o resultado da carga da imaxe. Podemos premer en Ver rexistro final para visualizar o resultado da carga de cuberta ou ben en Volver para acceder ao módulo Ferramentas. Imos premer, por tanto, en Ver rexistro final e vemos cal é o resultado da carga da cuberta. En caso de equivocarnos na imaxe subida, podemos premer en Imaxes, Eliminar imaxe e, unha vez aceptada a mensaxe de confirmación, o rexistro bibliográfico volve á súa situación inicial, sen imaxe de cuberta, permitindo unha nova carga de cuberta. Para a carga de cubertas mediante o servicio QLES, nos rexistros bibliográficos que contan con ISBN ou ISSN consignado, poden darse dúas circunstancias. Se a cuberta do libro está dispoñible no repositorio, xa se carga automáticamente no momento da catalogación. Se a cuberta do libro non está dispoñible no repositorio, podemos cargar ou substituír dita cuberta seguindo os seguintes pasos. No detalle do rexistro bibliográfico debemos premer en Editar e a continuación cargar imaxe de cuberta a QLES. Na pantalla que se abre, prememos en Seleccionar arquivo e a continuación localizamos a imaxe que queremos asociar ao rexistro bibliográfico. Neste caso é baixo cero, prememos nela e a continuación en Abrir. Prememos agora en Subir arquivo e vemos que sae unha mensaxe indicando que a cuberta foi subida correctamente. Debemos ter en conta que a cuberta que carguemos mediante o servicio QLES debe ser a adecuada, xa que vai estar dispoñible para todos os usuarios do servizo. Pechamos ventá e vemos o resultado da cuberta cargada a través do servizo QLES.